Érase una vez un león, el gallego que llegó. Érase una vez un león y un gallego. Eran los del Morriña, eran los del Morriña. Traen un invitado y lo dejan ahí sentado hasta que hablan algo con él. Pues hoy tenemos con nosotros a una guerrera y a una pionera del fútbol. Ha luchado contra todos los estereotipos desde empezar a jugar al fútbol siendo mujer en los 70 hasta ser entrenadora en una cárcel. Como dices, Martín, unha experta no ámbito futbolístico, neste caso tamén unha experta no ámbito un pouco máis carceleiro. Que tal estás, Pili? Benvida. Hola, pois moitas gracias. Estou moi cómoda aquí con vos. Y bueno, para empezar, cuéntanos tus inicios. Ahí nos decías antes, a finales de los 60, cómo era ser una mujer y empezar a jugar al fútbol en esa época. Bueno, era unha época realmente un pouco dura, non? Eu xogaba fútbol na rúa cos nenos, aí estou a falar do ano 68, 69, poucas mulleres facían iso, non? De feito, ali no barrio, eu son dos Mallos, estou moi orgullosa do meu barrio, non? Ali era o marimacho do barrio. Pero bueno, eu creo que nunca fui consciente de todos os descalificativos que botaban en rima miña. No momento igual o vías casi como normal. Non normal, bueno, eu o que vos contaba, o que conto moitas veces, non? Eu sempre teño, agora que son consciente, teño presente eso de unha veciña que había ali que sempre cando iba con miña nai decía: "Uá, Pacita, tua filla, saiu cambiada". Eso é que é durísimo, non? Para unha nai ou para un pai, bueno, que che digan esas cousas, non? Pero eu nunca, non, era unha nena, non era consciente de todo o que acontecía. ¿Y tus padres te mantenían un poco en tu burbuja personal o alguna vez te decían algo para que siguieses totalmente a tu rollo? No, que va, os meus pais, mira, eu chegaba o día de Reis e sempre acababa chorando porque me regalaban unha muñeca. Eu quería un balón de fútbol e aí sí que non cedían, Eu creo que o primeiro balón de fútbol que tiven, que toquei foi cando entrei a xogar ao fútbol. O que xogaba na rúa cos nenos nunca era o meu, sempre tiña que ser de outros, porque balón nunca me regalaron. Entón, de onde se pode dicir que che ven isto do fútbol? Porque decía Martín que eres unha pioneira, pero nese momento había xa algún equipo femenino. Que referentes podías ter? Eran futbolistas chicos, futbolistas mulleres? Que eran nese momento? Referentes ningún. Eu xogaba a fútbol pois porque me gustaba xogar a fútbol. Eu estaba, bueno, pero xogaba a fútbol, xogaba as pistolas cos nenos, xogaba todo o que non facían as nenas, eso está claro. Eu veía a miña irmán e todas as miñas amigas cas cocinitas, cas muñecas, eu iba a xogar con eles, pois cos tirachinas, facíamos aqueles patines que nos tirábamos para baixo con unhas madeiras, unhas rodas. Eu facía todo o que non era normal que fixera unha muller. Pero bueno, nunca os meus pais, nunca me impediron facer nada deso, aínda que intentaban, sí, porque eu recordo eso, teño a imaxe esa dos Reis que sempre choraba, porque me levantaba pola mañán o que tiña era unha muñeca. Bueno, decías que jugabas mucho al fútbol, pero lo consumías, lo veías por televisión, ibas a los estadios. Non, porque eu daquela ao estadio nunca comecei a ir cando tiña 14, 15 anos que podía ir coas amigas, non? E iso que meu pai era socio do Depor. E si, bueno, estou mentindo, ahora que o dise. Meu pai era socio fundador do Orzán. Eu iba con meu pai de pequena, que sempre eso recorda a miña irmá, me di sempre, non? Íamos cando xogaba a final de Copa, que Orzán naquela época sempre chegaba, e se xogaba en Riazor, que a xente me mandaba calar, porque eu non paraba por ali de animar. Pero bueno, eso son cosas que me di miña irmán. Eu non teño ese recordo de ir a ver o fútbol modesto, pero parece ser que sí que iba con meu pai, Entonces, decía antes a las referencias, cuando empiezas a jugar al fútbol no tienes ningún jugador, jugadora que digas, yo me quiero parecer a él. Quero xogar así, non? Non, eu xogaba, pois, non sei, pois debío sair de min. Porque eu non, naquela época, naquelas datas, é que se me preguntas agora xogadores daquela época non teño nin idea, E nós agora, bueno, dices que daquela época non tes nin idea, pero de agora tes máis idea, obviamente. De que equipo eres? Nos creo que o sabemos, pero gustaríanos que dixeras aquí de que equipo eres e por qué. Vou decir algo que non gusta nunca. Son do Depor, evidentemente, son do Depor, Pero despois, se me pos como segundo equipo, a min, aínda que nestes interesando Cabrada, con Vinicius, eso, son un pouco do Madrid. Xa sei que non encaixa, que levo, me dá todo o mundo por todos os lados, que non poden pensar unha muller un pouco nacionalista, ser dun equipo como Madrid. Pero bueno, na miña casa, eu recordo eso, que había un letreiro, según chegabase, aquí vive un hincha do Madrid, que era meu pai, entón a mellor quedoume un pouco por iso. Venche de herencia. De herencia, pero bueno, tamén unha cousa, eu
Visitei o Bernabéu e o Camp Nou. Cando chegamos unha final dun campeonato de España, nos amosaron as instalacións además xogáramos ali en Madrid. Eu recordo que estábamos na sala de trofeos e eu dixera a un señor, mira, eu quería un balón firmado. Bueno, sodes moitas, pero a semana tiña un balón na casa firmado. E recordo tamén, a mellor non vai sentar ben, que saímos dali, nos regalaran unha bufanda, non sei, un boli, varias cosas do Real Madrid. E cando xoguei a final do Campeonato de España de seleccións no Camp Nou, que ali xoguei eu, no Camp Nou, saímos dali con un banderín que costaba 25 pesetas, os vendían fora, que foi o que nos regalaron. Bueno, pues nos aquí non podemos regalarche de momento nin banderitas do podcast, ni... Bueno, tu primer equipo fue el Carbó. Sí. ¿Cómo fue la fundación de ese club? ¿Cuántos clubes femeninos había en ese momento? Mira, a fundación do club, polo que souben despois, non? Parece ser que era un matrimonio que tiñan un cole, un centro de educación, vamos. Bueno, pues unha persoa que decidiu apostar polo fútbol femenino, que era Mañana, que creo que a persoa que se lle debe todo. E bueno, pues creo que os directores do cole dixeron, bueno, un se chama Carrasco, creo, outro Borrego, meteron o nombre de Carbo. E bueno, sí, naquela época era o único club que había en Coruña, era o Carbo. ¿Y tuvo mucha buena acogida o cuántos erais en general? A ver, nun principio, reitero, o Carbo coñecíamos, porque además eu sempre digo tamén, outra das cosas que daquela non me daba conta, porque eu son máis de mecha corta, si chego a escoitar... a ser realmente escoitar eso, non? Eu recordo de ir a adestrar que a xente comentaba, iban os marimachos do Carbo. Entendes? Eu teño esos recordos, pero nunca lle din importancia. Ahora sí, se me din ahora, monto un Cristo, non? Entendes? Sí, pero bueno, quero decirvos que naquela época éramos nós, eu ali no barrio nos coñecía todo o mundo, porque había o equipo. Despois, pois sí, comenzamos a xogar. Sí, é certo que xogamos polas festas, mira, podo decirvos como, bueno, ibas ás festas e había a muller barbuda, o home gordo, e despois estaban as mulleres futbolistas. Porque era así, lamentablemente así comenzamos nós, non? Pero era que era o normal. Era normal que fose normal. Sí, pois éramos un pouco atracción, reitero, pois igual que ibas a ver a muller barbuda, a non sei, a home máis gordo do mundo, pois ibas a ver as futbolistas. O que pasa é que non sabíamos xogar a fútbol, entón a xente iba un pouco por rirse de nós, e cando marchaban saían con outro concepto, anda, pois as mulleres poden xogar a fútbol. Porque nós tiñamos un equipazo daquela época, Sí, porque partidos, ¿estabais dentro de una liga de chicos o cómo era lo que hacíais? No, xogábamos polas feiras, o que te estou dicindo nas festas, nos convidaban, pois a mellor traían, sí é certo que a mellor se esforzaban, porque xa había en Cataluña, iban por riba nosa, pois estaba o Barça, e sempre viña pois, o Barça, algún equipo, despois en Vigo, Celta, naquela época tamén había, o Mallador, entón, xuntaban, pero un pouco, xa che digo, por ser unha atracción de feira, Antes decías que sí que xogaches no Camp Nou, pero hasta donde temos entendido non só xogaches, sino que ganaches. Diante de 24.000 personas, polo menos. Sí. Como foi eso? Que partido era? Que estabas... Pues era a final do Campeonato de España de seleccións. O primeiro campeonato que se disputou. Ali chegamos ao final. Os recordos son maravillosos. Eu teño un mal recordo da semifinal, porque fora contra a Cataluña. Ademais me dixeran que había unha rapaza que xa xogaba en Italia como profesional, Vicenta Pubil, me mandaran a mí a marcar a Vicenta Pubil. No descanso tiveron que sentar, porque non din, e mira que eu era un pouco guarrilla xogando, e que non lle din unha patada, a tía as veía todas, saltaba, e que nin ao balón nin a ela. Foi eu creo que dos partidos que eu teño, non sei, que podo recordar máis nefastos para min. De feito, sentaronme no descanso e creo que me tiñan que sentar antes, ¿En qué año fue aquello? Pois non sei, eu creo que sobre 80 ou así, máis ou menos, 79, 80. Y eso, que 24.000 personas estuviesen viendo un partido de fútbol femenino, era una rara avis, ¿no? No, sabes o que aconteceu? Que houbera un erro pois, nos medios de comunicación, na prensa, e xogaba Barça contra Roma. Entón, nos, cando saltamos no campo, a xente quedou flipada. Fora un erro tremendo. Barça e a Roma xogaba despois. Sí. De feito, aquel día pues, compartimos cos xogadores da Roma e do Barça, non?
viñeron para benizarnos. Pero a xente que estaba no campo foi a xente que se iba chegando, pois non, é que eu exactamente non sei, se xogamos as 5 nós, o partido do Barça da Roma estaba para 6. Entón a xente entrou no campo, o partido, bueno, estaba mal indicado o horario, quedaron a vernos. De feito, cando remataba o partido había moitísima máis xente, porque xa estábamos sobrepasados, pero non viñeran a vernos a nós. Eso sí, nos aplaudiron moitísimo, nos parabenizaron. Pero bueno, creo que a xente que viña a vernos xogar marchaba flipada, porque xogábamos ao fútbol. No, igual se llevaron unha sorpresa al ir allí. Sí. Levaban... Decías antes, que entraban disgustados e marchaban contentos. No, entraban, eu creo que moita xente entraba para rirse. A ver o que fan, a mellor a imaxe das folclóricas que nos fixo moito dano. Desa xente, non, irían ali a rirse, claro, cando chegaban ali veían que nós sí sabíamos xogar ao fútbol. Non como se xoga agora, non? Porque eu creo que co equipo que tiñamos nós, porque había unhas xogadoras, estaba Inma, a primeira capitana da selección española, Lis Franco, Encarna, nos tiñamos un equipón. Entón, se nós tiveramos as oportunidades que teñen esta xente ahora, non sei onde chegaríamos, porque nin había táctica, nin técnica, non salíamos a xogar, eu xogaba de lateral, pois sabía que tiñan que xogar por lado esquerdo, subir, centrar cando podía, e evitar que entraran, e pouco máis. Non había nada ensayado. Claro, porque es una pregunta que yo también te quería hacer más adelante, pero voy a adelantar. Si estuvieses ahora jugando, ¿dónde crees que podrías llegar? Bueno, eu non moito, pero eu unha xogadora, evidentemente xogo bien ao fútbol, pero non tiña a calidade que podían ter esta xente que estou nomeando. Evidentemente, Inma e Lis estarían no Barça. Eu a mellor estaría no Madrid, que está un pouco por debaixo. Sí, pero podrías estar ganándote la vida gracias a ello. Eu creo que sí. Eu creo que se pillo esta época, podería gañar a vida gracias ao fútbol. Además sería surrealista, porque eu todo o que levo facendo, teño 62 anos, sempre fui de xeito altruista. Nunca cobrei un peso por facer o que fago. Es porque non o viches como oportunidade nun momento indicado ou por qué? Porque viches que era solo algo que che gustaba e non querías beneficiarte? Pero naquela época ninguén apostaba por nós. Naquela época que, bueno, é surrealista, que está acontecendo ahora, alegrome moitísimo, merecen, e o gallá fora antes, non xa con nós, pois na época de Vero Bocote cando comenzou, pero bueno, é de xustiza que as mulleres se nos trate igual que os homes. Non digo que cobremos os millóns, porque tampouco os damos xerau, non? Pero que poidamos vivir dignamente disto, pois é normal. Pero ao final eso de non dalo xerado é un pouco polo que contabas antes, de que se normalice o feito, de que se normalice, para min sinxelo, o eso de que non se xoga igual de ben, de que, bueno, ese tipo de cousas que decías antes, de que se vexa como as marimachos, non sei que. Entonces eu creo que está un pouco ligado todo. O problema do fútbol femenino igual que do deporte femenino en xeral, non? Se non somos visibles, é moi complicado acadar autoestima e, sobre todo, o recoñecemento social. Agora sí comenzamos a ser visibles. Eu, pois, o día este ano mesmo, cando o Depor debutou novamente na máxima categoría, o partido contra o Barça, pois, supoño que sería por ver o Barça, Riazor estaba petado. Tamén é certo que o seguinte partido xogou contra Betis, éramos 500 persoas, 700. Pero bueno, o que a xente fora a ver o Barça ali, pois é porque o Barça ten visibilidade, sabían que tiñan a Alexia Putellas, sabía que tiñan a Aitana, entón pois a xente iba a campo. E de feito chamoume a atención porque vi moitas camisolas das nenas, camisolas do Barça, cos nomes das nenas, que xa empeza a decir, bueno, unha satisfacción, non? Incluso xa se empezan a ver, eu ali en Coruña, camisetas das nenas co nome de Miriam Ríos, porque, bueno, foi a que comenzou, non? Pero, bueno, xa se empezan a ver con nomes de mulleres. Ponías el ejemplo del Barça, yo te quería volver al año pasado, ese ascenso del Depor femenino, que creo que Riazor tiene 14.000 personas. ¿Cómo es para una persona como tú, que llevas luchando toda la vida por el fútbol femenino, del Depor a muerte, ir allí, ver un ascenso a primera división de tu equipo y además viendo lo que es femenino y que tienes 14.000 personas? Pues mira, ese ascenso vin con Inma, estaba con Inma, estábamos algunhas xogadoras do Carbo, ¿no? Que fomos ver. A verdade, pois, sentes envexa. Te gustaría, non? Decir, bueno, nos gustaría poder decir tamén estar aí, ¿no? Pero bueno, alegría total y esperar que esto siga yendo para adelante, ¿no? ¿Y en tu día a día sientes que hay gente, hay mujeres futbolistas ahora mismo que te agradecen porque tú al final eres el primer paso, vosotras el Carbo, por ejemplo, sois el primer paso para que ellas puedan estar viviendo ahora el fútbol? ¿Sientes ese agradecimiento o no? Mira, eu, como digo moitas veces, fui un campeona de España en 8 ocasións,
nun deporte como o fútbol, non? Fun adestradora, fun seleccionadora galega, e reitero, un deporte como o balompié, non? Que é a droga do país. Se fora home, supoño que estaría pola rúa asinando autógrafos. Como son muller, a mí non me coñecen máis que na miña casa. É lamentable, pero é así. Entón, eu que vou ser referente se as rapazas non coñecen a historia do fútbol femenino. Bueno, que coñecen vostede. Sí, gracias. Porque eres o fillo de Manolo. Que decíasnos antes, aí estedes aí a bandeira de Mondoñedo, todo, aquí sempre hai que estar representando Mondoñedo. Era eu Mondoñedo, non vou decir que son seareira de Mondoñedo, non? Pero, bueno, como tengo un presidente que me cae moi ben, teño unha bufanda destas, que ademais a teño no coche, é un equipo de Lugo que levo aquí. Pois é un orgullo, verdad? Que digas eso, vamos. No, sí, home, pero se xogas contra o meu club contra a Vitoria, diría que, evidentemente, Nada, hostias. Non iba a estar con vos, pero, bueno, é un equipo que, además, sempre ben, me trataron ben, estiven con eles no campus o ano pasado, se comportaron comigo de maravilla. Todos os anos vou co que organiza o Alistar Lugo, vou de seleccionadora, tamén se organizou ali en Mondoñedo, teu pai se matou ali, sempre, non sei, ben. Bueno, y ahora pasando a la faceta de entrenadora, desde una de las 4 primeras, como dijimos antes, entrenadoras en España, cuando te sacas el curso y empiezas o quieres empezar tu carrera, ¿cómo es la reacción de la sociedad también en general? Mira, a mí me pasou unha cousa. Cando me sento na escola de adestradores, fomos 4, as primeras en España, eu tive un profesor, e vai escoitar eso, non me preocupa, porque ainda está, que é García de Loza, era árbitro de primeira división, que nos daba reglas de xogo. Pois eu suspendín ese examen de reglas de xogo. Entón, bueno, pois naquela época aquel curso xa me costara, non sei se foran 20.000 pesetas, daquela época pagara a meu pai, era unha cantidad de dinero moi grande, xusto, bueno, meu pai xa estaba malo, eu non podía permitirme o luxo de repetir, non? Entón, fui unha federación a protestar, que eu tiña aprobado ese examen. Entón, recordo, a cara daquel era Enrique Nieto, que era o presidente do señor Maior. Bueno, ti estás moi segura que aprobaches? Entón, lle dixo, sí, estou tan segura como que lle copiei todo o examen a Grandal, el ten un 10, porque era certo, era un examen tipo test, eu lle copiara todo a Grandal, que naquela época era árbitro de segunda división. Entón, dixe, bueno, vou sentar aquí ao lado deste, porque el sacara un 10. Entón, mandaronme despois que fora un erro. Entón, por eso digo que hubo que loitar máis. E non porque eu soubera, estou dicindo e recoñecín que copiara todo o examen. Entón, era imposible que el sacara un 10 no examen e que eu estivera suspensa. Menos mal que fuches protestar, porque gracias a protestar aí chegaches a ser seleccionadora da selección galega, non? Bueno, sí, a verdade é que vai quedar mal o que vou dicir, non? De feito, unha vez na facultade do INEF, bueno, ali, de Educación Física en Coruña, me preguntou unha vez un rapaz por que era seleccionadora galega de fútbol. Entón dixe algo que sentara moi mal a Marta Souto, pobriña, que morreu aí 2 semanas, que quería moitísimo, que era a secretaria xeral po deporte. Eu lle dixo, pois mira, sou seleccionadora porque creo que son a única muller que ten o título. É certo, porque naquela época era certo, eu creo que era a única que tiña o título. Entón a Marta lle sentara fatal. Tes que dar a valer porque eres a mellor, pero foi así. Eu creo que fui un seleccionadora porque naquela época era a única que tiña o título. E facíache ilusión, ainda sabendo que eras a única que tiña o título, collíchelo con Home, ganas. Eu non me podía creer, porque eu adiqueime a adestrar, xusto fora unha época que levaba 2 anos que parara. Decidín, bueno, tiña unha filla xa, e dixo, vou deixar un pouco o deporte de lado. E cando me chamaron da federación para propoñermo, non me podía creer, además representar a Irmandiña, pois imagínate, non? É unha honra, pero super tremenda. Ten que ser. Non, sí, para min, o sea, aparte que eu, claro, sempre digo que podo presumir que fui xogadora de Irmandiña e despois cheguei a ser adestradora de Irmandiña. Para min é, non sei, unha honra, xa digo, pero tremenda, representar esas cores. Pero antes de llegar a Irmandiña tuviste que empezar y en una entrevista contabas que casi tu padre tuvo que ir a pedir al entrenador del Orzán que te cogiese a ti. Bueno, pois sí, se ve que coñeces, Sí, é certo, xusto no Orzán, meu pai fora socio fundador do Orzán, eu cando comecei, bueno, o rematar na escola, non? Te piden ter un ano de prácticas.
Claro, é que me vai coller a min. Eu tiña, pois, 18 anos recién cumplidos, porque permitíronme sentarme na escola de adestradores de fútbol, era o primeiro ano que nos permitían as mulleres, eu tiña 17 anos, cumplía 18, e como debía ser que tiñan interés en que houbera que aumentara o número, a min permitíronme sentarme, non? Comecei o curso en setembro con 17 anos, cumplo en xaneiro, pero bueno, rematei con 18 recién cumplidos. Quen iba a apostar por unha muller daquela época? Entón, sí, é certo, meu pai falara con... Daquela estaba Estevez Mengoti, de presidente do Orzán, recordo perfectamente, e foi meu pai a dicirlle, mira, que é miña filla, e me dixeron, sí, sin problema, e collín os nenos pequenos. Pero bueno, sí, é certo, foi porque meu pai falara con ele. ¿Y cuál fue la reacción de los niños que, claro, no están acostumbrados a ver a una entrenadora chica? Eles reaccionaron ben. Ademais, xusto naquela época, Orzán tiña nenos de moito nivel. Entón, pudemos facer moito, chegamos a ser subcampeóns galegos. Perdí, non me acordo con que era un equipo de Lugo, ao final, ademais. Entón, que pasa? Ti sabes o que pasa aos pais, non? Todos queren que os seus fillos sean figuras. Sí. Entón, se nós ganábamos, que a xente non, que vayan a xogar con Pili, que son campeóns. Entón, era moi fácil, de feito, eu sempre digo, os campeonatos que ganei, os campeonatos estatais que ganei cos nenos, foi por eso, porque eu me relacionaba, eu iba por o campo de fútbol, e miraba un chaval que me gustaba, que veía, mira, queres vir comigo? Sí, aí te va. Porque como sempre ganábamos, que daban campeóns de España, era un xeito de que esos nenos se puderan ver, perdón. Falas dos nenos, sabemos que aparte do fútbol, de dedicarte ao fútbol, tes un hobby polo resto do día, que eres educadora, non? Nunha escola infantil. Bueno, un hobby, ese é meu traballo. É que eu admiro moito a xente que fai moitas cousas. Cando che dixemos de vir aquí, dixeche, sí, solo podo tal día, porque claro, a verdade é que estás pluriempleada, pero además altruistamente moitas das cousas. Todo, é o único ingreso que entra, bueno, pola miña parte na casa, evidentemente, é o de educadora infantil. Estou de profe nunha escola infantil, levo ali 43 anos, ali no barrio, que ademais era a casa onde eu me criei de pequena. É o meu traballo, ali entro a 7:15 e saio sobre as 3:15, todos os días. E que che gusta máis, eso ou o fútbol? No, o deporte. A verdade, sabes que pasa? Eu xa teño ahora 62 anos, xa empeza a pesar un pouco, non? Ainda que me gusta moito estar cos nenos, eu paso ben, non é comparable, non é comparable co deporte. Pois entonces nada, a entrenar a nenos. Non? Pois mira, entrenar a nenos xusto dentro, esta semana, o domingo vou debutar, que collín os biberóns do Vitoria. Imos debutar na Liga. Tamén, como sempre, non digo que non, pero aí apetecíame, me fai ilusión. O que pasa que, bueno, eu decía yo ante a presi, pero como que debutamos esta semana, que levo 3 entrenamientos con eles, que o único que fixe foi psicometricidade. Non saben o que é un campo de fútbol, non saben sacar. De feito, venres, pois tentarei explicarles polo menos que saiban sacar de banda, porque non saben nada. Imagínate, nenos de 3, 4 anos, 5, os vou meter ali a xogar, que o que fago, chego todos os días, xa de entrada, porque veñen eufóricos, lles deixo un balón para cada un para 10 minutos para que desafoguen. Sí. E despois empezo a traballar, que son moi riquiños, o están facendo moi ben, pero vou comenzar unha liga, o calo venres teño bastante chollo, polo menos para que saiban algo, que saiban que se saca de banda camán, porque de verdade que son unha coña os nenos, porque lles dis, colle, veña, corre, lle mandas ao balón, veña, vai ali, colles o balón e volves, e ven que o balón na man. Entón, xa me estou imaginando o domingo no partido a ver a que me montan, pero bueno, é o que hai. Cada vez se empieza a competir antes, ya niños de 3-4 años compitiendo, yo creo que hace 10 años no se veía. ¿Tú eso lo ves positivo o quizás se debería empezar la competición un pouco máis tarde? Eu non sei o que me vou a topar, non sei como esta liga, non? Porque imagínate, nenos de 4 anos contra neno de 3, contra nenos de 5 hai unha diferencia abismal. Un neno de 5 xa comprende o que ten, o que é, non? Entón os meus son moi pequenos, que non me preocupa, non me preocupa, o que quero que pasen ben, que disfruten, e ademais hai unha cousa que me encanta, porque estive mirando o reglamento, que vai a ser 4 tempos de 10 minutos e non suman os goles. É dicir, no primeiro os 10 minutos, se ganas 50-0, só ganaches un 0. Imos evitar as choscas, que é unha cousa que me ten super cabreada. O tema, cando vexo os resultados, se vexo esas machacadas que hai de uns equipos a outros, a mí me repatea. Entón aquí o máximo que pode ser ganar ou perder, pero por 4-0.
como máximo. Pili, que eu decía antes que son malísimo no fútbol, eu teño perdido 30-0, 40-0 e máis. Prometo, xo. É unha cousa que sí que é verdad que che baixa, aínda xogando mal ao fútbol, xa si quixeras que che gustara xa che baixa É as que ganas. vamos a ver, eu cando vexo estes resultados, de verdade que me encabrono. Subo na rede, sempre fago algo, mentras xente, aínda que non hai xeito, non? Pero que necesidade ten un equipo de meter 30 goles Xa. a outros? Que van a aprender? Se es que non aprenden nada. Non aprenden nada. E ti dirixes un equipo, metémoslle 30 goles, de que che vale? De nada. Non, pois mira, en vez de meter 30 goles, ti sabes que un equipo é superior, eu sempre fui un partidaria, pois mira, pois xogamos e diestro, ca perna esquerda, goles solamente de cabeza. Pero outro día, falando con Amarelle, sabedes que en Amarelle, o mellor xogador do mundo de fútbol praia, me levo moi ben con ele, unha persoa maravillosa, e falando deste tema, el me dixo algo que me fixo recapacitar e creo que máis inteligente. El decíame que un día, cos nenos pequenos, chegou a un campo e comezou o partido, meteron un gol. E como viu que iba a haber moita diferencia, sacou un xogador. Meteron o segundo gol, sacou a outro. Meteron o terceiro e remataron xogando con 7 contra 11. E decía Pili, polo menos os meus tiveronse que esforzar máis para conseguir gol e non humillas ao equipo. Yo dixen ao equipo rival e parece, yo creo que é unha boa acción. Creo que é moi inteligente. Yo jugaba al baloncesto y me acuerdo de eso, de cuando éramos muy superiores nos decían, pues ahora no podéis votar, solo podéis pasárosla entre vosotros o tirar con la izquierda. Pero es que al final era lo mismo, al final acabas metiendo una paliza. Bueno, eu sí que quería comentar unha cousa, que o ser partes de 4 sí que ten algo bo, porque eu teño un sobrinho tamén en fútbol de, non sei como se chama, baby fútbol ou... E co ser 3 partes, se gañaron 3, sempre hai unha quinda no equipo bo, sempre hai esos rapaces que nunca xogan, porque adoita pasar moitas veces nos equipos pequenos de vilas que hai os rapaces bons que sempre xogan, entonces a lo menos hai partes nas que como contan por partes, se o partido xa está gañado, o adestrador saca a todos esos rapaces que nunca xogan, que a lo menos teña a oportunidade de xogar, porque a min eso tamén me dá moita raiva, xa non só dos que perden, senón dos que gañan pero nunca poden xogar, están sempre no banquillo. Nos perdíamos e tampouco podía xogar nunca, porque era incluso malísimo pa perder sempre. No, pero aquí hai outra cousa boa da Federación Galega, que teñen que alinearse os nenos. Eu, por exemplo, esta semana creo que teño, 10 nenos pon, non? 11 nenos. Bueno, todos teñen que xogar mínimo, creo, teño que ver ben o regulamento, e non sei se 2 tempos ou 1, pero obrigan, todos os xogadores teñen que xogar mínimo un tempo, ou incluso 2, eso teño que miralo ben. Pero bueno, se son nenos pequenos, que vas a ter un neno pequeno sentado, é que non me pode dar a risa, non? Senón para que os levo, para que sufra, para que este no banquillo e aplauda aos compañeiros. Eu, Pili, xa falábamos antes un pouco desto, técnicamente non podo decir moita cousa, entonces a mí gustaríame saber, porque eu teño dúda realmente, si hai moitísima diferencia real no fútbol masculino, no femenino, si físicamente, técnicamente, realmente hai diferencias ou é máis a sociedade a que Mira, dice? técnicamente, eu podo dicirche que hai xogadoras que son, para mí, mellores que os homes. Pero moitas, Físicamente, evidentemente, pois hai unha diferencia. Eu nestes intres teño unha rapaza xogando comigo, está xogando unha liga gracias ao director de Teixeiro que o pelexou e a Federación Galega que aceptou, non, porque é inviable que unha muller xogue con equipo de homes en senior. Ela está con un permiso especial, además é a única no mundo que xoga nun penal, que en España en moitos sitios, non? Porque, xa somos un equipo completamente especial, non? E a rapaza a ver xogar, aí estamos xogando a fútbol sala, é un crack, é unha crack a rapaza. Pois as súas limitacións, chega diante o porteiro, pois se fai unha vaselina, ela consigue gol, onde ten problemas Ambra? Precisamente fútbol sala é un deporte moi movido, onde tens que estar moi concentrado e baixar, e lle costa moito, a mellor é a hora de baixar, porque ela para baixar a defender ten que facer a mellor un esforzo de un 200%, e un home a mellor baixa a atacar, tens que defender ao que vais a atacar, e baixa un 80%, entendes? Sobre todo no aspecto físico. Yo sobre todo, algún partido que he visto donde noto más cambios en las porteras, sobre todo en fútbol 11, porque claro, obviamente, si eres más baja no vas a llegar a la escuadra igual que el hombre. Mira, vai parecerche unha locura que vou decir. Vas pensar que estou tola, pero bueno, non importa. Eu creo que tanto no fútbol como no básquet son deportes onde
No básquet, incluso, porque nunca se barallou a posibilidade de baixar un pouco a canasta para as mulleres. Porque entón faríamos mates igual que fan os homes, crearíamos o mesmo espectáculo. En fútbol, eu creo que igual. Eu non digo a longitude do campo, pero as porteirías, a mellor, un pouco reducilas de algún xeito. Entón, a mellor non se notaría tanta diferencia, porque, sí, moitas veces dicen, as porteiras de fútbol. Non, as porteiras de fútbol non temos a estatura que teñen os homes. E chegar a unha escuadra é moi complicado. Entón, eu creo que a xente di que estou tola, pero eu creo que sería un bo xeito para que nos, e sobre todo no básquet, que non podemos facer mates, que non podemos facer nada deso. Se baixan, o que non sei, uns centímetros a canasta, seguro que daríamos o mismo espectáculo que eles. Sí, es que es lo que tú dices. Si es que en el baloncesto, si bajaran la canasta, dirían, anda, si saben hacer un mate y saben hacer un 360 igual que los hombres. Pero ya. Sí, é así. E dices que non vos parece unha locura. Despois de informarnos non nos parece nada unha locura, porque fíxonos moita gracia que temos entendido que na túa época futbolera, de cando eras xogadora, pois eras bastante, bueno, que poñíaste en contra dos árbitros, o que fixera falta, non? Pero logo, como entrenadora, non tupeches unha expulsión, perdona, hasta fai pouquiño. Tive unha expulsión no penal en Teixeiro o ano pasado. De verdade que doume moitísimo porque que eu lle dixen ao árbitro, que non foi así. Foi a un xogador meu que lle dixen, estábamos, fútbol sala, explico, a partir da quinta falta, faz a sexta falta son dobles penaltis. E nós, en campo contrario, xa estábamos con 6 faltas, sí. En campo contrario, vamos a presionar un xogador. A que vas a presionar? O xogador pisa o balón, está facendo tempo, e teño un xogador meu, vai por detrás e pega un empurrón. Entón, a verdade é que saímos do alma. Dice, que tú eres tonto, coño. E o árbitro escoitou o de eres tonto, coño, e veo a sacarme a tarxeta. Que yo dixi que, pero que xuro, vale, me trago a tarxeta, pero que non che dixen nada. Eu estou dicindo a él. Pero bueno, me la tiven que comer. Mas os árbitros van así encasquillados. Bueno, se eu teño xa dicen de mecha corta, pero procuro, xa en Teixeiro creo que teño que ser un modelo para esa xente, non? Sí. Amosar uns valores, entón que ás veces non o fago, que ás veces se me escapa. É igual que os nenos pequenos, igual que na escola, igual que entreno cos nenos, tens que medirte moito, e sobre todo co que comenzo o domingo, non? Cos biberóns, aí é que non... É que eu creo que se vexo unha tarxeta, teño que dixer ao equipo, non estaría capacitada. Senón, eso non lle podemos amosar a estos nenos, entendes? E que ao fin e ao cabo tamén o fútbol, ser un deporte de equipo, tamén influyen moito os valores que se generan, non? Eu, como músico, persona que foi sempre a clases de música, sempre me dixeron moito que na música aprendes moitas cousas humanas, máis que en sí a técnica musical, e todo o tema no fútbol supoño que será algo similar, se de verdade che gusta. O problema do fútbol, sabes que os referentes que teñen os nenos son algúns o que estamos vendo aí na televisión, que non aporta nada, non? Xa. O comportamento de Vinicius, o que falaba antes, que son do Madrid e que non soporta ese tío, son comportamentos que non son normais. E os nenos, lamentablemente, imitan, porque eu estou entrenando con eles, estes días e vexo, a mellor estamos facendo finalización e tiran a gol, meten goles e como Ronaldo, van a decir que fan cousas que estamos, pero sin porteiro, que estamos traballando sin porteiro, traballando, quizá finalización, e cando tiran e mete gol, é dicir, eles imitan todo. E lamentablemente chegan a imitar todo malo tamén do fútbol. Bueno, y para acabar un poco la parte de fútbol más convencional y pasaría a Teixeiro, el 20 de agosto de 2023 España queda campeona del mundo. Entonces, para una persona como tú, que, como decíamos antes, has luchado tanto, ¿qué se siente que quede empañado por el caso Rubiales? Vamos a ver, mira, primeiramente, esa data eu viví emocionadísima. Sentíme orgullosa porque houve medios de comunicación que chamáronme. Decíame, ti eres parte desto, da Radio Galega, chamáronme de algún medio, non? Para facer unha entrevista, para falar na previa, despois do partido. E o tema de Rubiales foi nosiento, para min foi nosiento. Empañou todo, deu unha imaxe lamentable de que si éramos, non sei, para min foi algo que non debeu acontecer, pero tamén de todos os xeitos, creo que tamén valiu porque ahora a xente te respeta de outra forma, non? Pero bueno, creo que Rubiales non estuvo á altura do que ten que ser.
Y bueno, yo creo que ya vamos un pouco para a cárcel, ¿no? Bueno, A tu pero historia- saindo, entramos ali e saímos. Eso non nos quedamos. A túa historia coa cárcel, como nace eso? Hasta onde temos entendido, tú vas dar unha charla e resulta que son os propios internos os que queren que te quedes. Mira, Como funciona? é unha amiga, Monse Paz, que era psicóloga allí, que é a que iniciou todo este proxecto, chamoume un día e díxome si iba a darlles unha charla. Pois, ala vou, alá me fun a Teixeiro, cheguei a ler unha charla para as mulleres, además preparena, xuro vos que con todo o cariño do mundo, e chamoume a atención porque, bueno, as rapazas estaban super... ti non sabes o que te vas a topar ali, ao chegar, eso primeiro, non? E chamoume a atención porque as rapazas, pero super implicadas, me facían preguntas, bueno, xente que se ve que non se foron a sentar aí porque, mira, paso aquí a tarde en vez de estar sentada no módulo. Entón, ao rematar, me dixeron, ti nos entrenarías se facemos un equipo? E eu dixen que sí por decir, A ver, e bueno, pois vale, me decíamos que todos os días me están chamando, que todos os días, e comecei con elas. Pero eso non saí adiante, quedei con eles, ao final. E estou intentando, dende o ano pasado, engancharlas a elas, pero me está costando moitísimo, asumo que me está costando, pero moitísimo, moitísimo. Y en esa primera llamada de, oye, es que esto es oficial, que puedes ser la entrenadora, ¿te dio algo de respeto o fuiste lanzada para allá? Ninguno. É que a min entrar en Teixeiro nunca me supuso ningún problema. Eu vexo que ás veces os equipos, este ano xogamos con o equipo das Pontes, este domingo, perdón, e ves aos rapaces que entran, algún equipo que entra novo, que entran hiperventilando, es que non ves que entran asustados. De feito, eu digo aos meus xogadores moitas veces, ir de falar con eles porque non as traen todas consigo. O asumo, o asumo. Que é complicado. En cambio, a mí é que non o pensei nin que estaba no penal, nin que iba a topar. Eu entrei ali e sigo entrando, non me supo nada. Me dixeron, pois vale, empecé con eles. Naquela época eu era presidenta do Ventorrillo, había posibilidade de crear un equipo, e non o pensei, dixo, veña, imos, sacamos un equipo. Entón, bueno, Monse foi moito artífice de todo isto, evidentemente. O equipo empezou a funcionar, a Federación Galega nos aceptou porque é complicado que os rivais acepten, porque claro, nós xogamos con a ventaxa todos os partidos na casa, claro, ¿no? Pero bueno, nunca tivemos ningún tipo de problema e agora eu creo que eso xa está, xa non hai que nos saque de aí, porque eu moitas veces este ano pois somos 14 equipos, creo que son 7 equipos novos. Eu non sei se algún equipo di que non está disposto a xogar ali os dos partidos, pois non sei se poderemos continuar ou non. Pero tamén sempre penso, haber algún equipo que se atreva, xa porque o noso xa un pouco mediático, a decir non e que nos impidan xogar. Eu creo que xa chegamos para quedar. Porque a la mínima que se niegue uno, vosotros estáis fuera. Pois eu supoño que se un equipo se di que non, pois non poderemos participar, porque reitero, estamos xogando con ventaxa de xogar os dous partidos na casa, ali non pode entrar público do equipo rival, é dicir, bueno, pois é un equipo con circunstancias especiais. E como é que xogades sempre na casa? Contra quen competides? É unha liga, falabas antes un pouco, pero é unha liga penitenciaria propiamente? Non estamos xogando a liga regular, organizada pola Federación Galega de Fútbol, estamos na primeira autonómica. Non, xogamos contra... Sí, contra todo o mundo. Contra todo o mundo, pero o Grupo Norte son equipos de Coruña, non hai ningún de Lugo. E logo, pois non sei, un pouco como é o fluxo de traballo? Cantos días tes que ir ali? Como son os entrenamientos? Mira, a Teixeiro subo os luns e os xoves. Saio da escola sobre as 3:15, 3:30, saco o coche e vou para lá, chego ali sobre as 4:30, máis ou menos. Bueno, pois comenzamos 5 menos cuarto, 5, porque, bueno, eu cando chego, os rapaces os llaman, están nos seus módulos, veñen para o pabellón, adestramos, e, bueno, a 6:30, 7 menos 20, se largan eles, e quedo con elas. E con elas quedo hasta 7:20, 7:30. ¿Y puede jugar todo el mundo? ¿Tienen completa libertad? ¿Eliges tú a los que juegan? ¿Cómo es? Aí ven o problema, que as mulleres estou con todas, porque me está costando sumar, non? E con eles teño máis problema, porque, claro, cando lle dis ti non vas xogar, veñen, a lo mejor te comenta un, mira, pois veo este xogador, veo no módulo 5 hai un rapaz que xoga moi ben a fútbol, entón eu mandolle pois, a Nadia, a súa directora, ou a José Ángel, o director, que teño que decir ambos os dous maravillosos, sobre todo José Ángel, eu creo que todo o que estamos a facer é gracias ao director que hai no penal de Teixeiro, o Gallá, todos os penales de España tiveron un director como él, non? Entón eu lle mando, mira, me falan deste rapaz, eles me mandan a entrenar, entón eu os valoro.
Si a principio de temporada o que fago é facer, bueno, traer a todos os módulos e vou mirando os rapaces. E a todos veñen e comprendo que é unha ilusión xogar. E despois cando dis que quedan fora, telita. Pero bueno, eu sempre lle digo, quedo con 12, eu non teño compromiso con ningún. E o que non este que non acate as órdenes, xa que non vai a estar de acordo, que se vaya. Pero bueno, é duro. É que como se vive velo xogar como tal a ilusión o que falas, porque ao fin e ao cabo tendo as circunstancias nas que están, pois ten que ser para eles unha liberación estar, non, nese momento. Claro, precisamente tamén o quedar fora é máis duro para eles, porque ti, eu agora vou a Mondoñedo, falo co teu pai e me fago cargo do equipo. Entón digo, pois mira, non se quero, veña fora, ti non vas a, bueno, non se vou decir así, non, mira, non caixas dentro do equipo, non vas fichar, pero ti ao mellor pois vas ao Concello de Alao e podes xogar ali a fútbol. Sí. Pero ali en Teixeiro, digo, non, mira, non caixes no equipo, non te vou fichar, quedas sin facer nada, non pode ir a ningún lado, porque además non hai outro tipo de deporte. Entón ali é moi duro, a min é unha cousa que levo moi mal, por iso tampouco procuro non xuntar moita xente de... ahora mesmo teño 13 xogadores fichados, están adestrando comigo 15, 16, bueno, pero sempre che digo, mira, que acaba de entrar un interno no modo tal, que é boísimo. Entón, bueno, ben, claro, ás veces hai algún que sí que é boísimo, non? E claro, te quedas un pouco porque, claro, para fichar a ese, eu o ficho, pero despois eu podo convocar 12. Xa teño esa semana, xa teño que dar dos fora. Entón, ali é máis duro, é moito máis duro, sí. Porque más allá del fútbol, ellos tienen alguna otra actividad de Sí, este tipo. No, eles fan todo tipo de deporte ali, pero, bueno, o que é federado, o que é competir, solamente é o fútbol. Entón, bueno, o que vos digo, para eles é que pois en Coruña está Dépor, en Teixeiro somos nós, é o noso equipo, entendes? É unha honra para todos, eles os mesmos xogadores son os ídolos para os compañeiros, e de verdade que aquelo é maravilloso. Te vas a ver un partido, bueno, cando te coincide, sábado, domingo, non? O público, o que animan, super respetuosos, e bueno, é que unha cousa é contar outro vivilo, é algo que ¿El público maravilloso. quién es? ¿El resto de presos? ¿El pueblo mismo que Internos, va a o de presos son moi mal. Perdón, Eu aprendí, perdón. eso aprendí, non é que ao principio tamén falaba de presos. Son internos que están ali. O sea, xente que, bueno, no seu momento meteu a pata, xa están pagando por eles, xa están privados de liberdade. Entón, bueno, eles están cumplindo unha condena, están ali, e os domingos, cando hai fútbol, pois, lles permiten vir. Bueno, lles permiten vir. Realmente non sei como seleccionan, non? Porque ali creo que son 17 módulos. Aquí estou a meter a pata que eu son voluntario e non controlo o que é o penal. Creo que son 17 módulos, non? Entón, pois, este domingo sai o módulo 1, o 7, o 5, o 4, deciden eles. Van turnando os módulos que saen. En ese sentido, como funciona un pouco unha cárcel? O sea, como é os horarios dos internos? Como... Mira, eu polo que sei, porque non son unha experta para poder falar destes, claro. Tú, polo que escoito ali, polo que vexo, a eles os levantan ás 8 da mañán. Bueno, ás 8 da mañán creo que teñense que levantar, que lles abren a porta, entón hai un recuento, evidentemente, por se lle pasou algo pola noite, van os funcionarios, o recuentan, chamanlles chapas eles, a chapa, porque é metálica, non é porta, non? Despois ás 8:30 xa lle abren a porta, baixan, desayunan, os que traballan van traballar e os que non, pois pasan o tempo hasta as 12:30, 1:20, que, bueno, 12:30 creo que volven a facer reconto, e a 1:20 así comen, e despois de comer volven outra vez a metelos nas súas celdas. Ata as 5:30, que creo que o 5 que volven a abrirlles outra vez o proceso. ¿En los módulos y en la cárcel en sí has entrado alguna vez? A ver, que na cárcel en sí entro porque o pabillón está dentro. En un módulo vino, me permitiu Nadia o ano pasado ver, perdón, unha celda. Eu nunca vira ata ano pasado. ¿Y cómo son? ¿Son como las películas americanas? Porque yo creo que tenemos esa concepción todos, o realmente cómo es una... No, mira, tedes un xeito, ves? Os dunha oportunidade. O director de Teixeiro traelo aquí un día e facer con el podcast este. Que seguro que vos amosaría. No, ali eles, vamos a ver, o módulo é unha habitación que ten 2 literas. Se hai moitos internos, pois a mellor ten que haber dous na celda, non? Eles chamanlle o chabolo. Se non, pois está un.
bueno, pois eles é unha vida normal, evidentemente privados de liberdade e evidentemente con poucas horas, porque a xente dice, viven de maravilla, non viven de maravilla. Eles de 8 da noite a 8 da mañán están nas súas celdas. E despois, ainda despois de xantar, eles, pois non sei, a unha volven outra vez para as celdas hasta as 4, creo. É dicir, que non están moitas horas libres. Porque que moitas veces eu vexo comentarios, non quero entrar porque non son experta nin son quen de defender, non? Pero, bueno, que digan, é que viven como Dios, viven... ya estar privado de libertad xa non é vivir como Dios. Eso é o primeiro. En canto ao tema penitenciario temos moito que dice Martín, esa idea das películas de pensar que é todo como nos queren. Sí, mira, xogamos o ano pasado, porque, volvo a reitero, o director é unha maravilla, nos permite facer todo, bueno, nos está permitindo de todo, non? Xoguei un amistoso e falei, bueno, pois con Touriñán, o da Televisión de Galicia, cos famosos, non? E recordo, claro, as camisolas do Vitoria son cebras, son a rayas. E que me quedou, porque cando lle dixei a primeira equipación, nos xogamos ca segunda. E que dixe Touriñán, coño, xa nos poñen o pijama a rayas, xa nos están poñendo o pijama. Non, ali non hai uniforme, cada un viste como quere, cada un ten a súa roupa, e nada, é que é un mundo aparte aquelo. Y luego, ¿otras prisiones es común tener equipo de fútbol o es totalmente? A nivel de España, por ejemplo, ¿cuántos equipos de fútbol? Eu creo que para competir somos o único que está competindo. Pero despois a nivel teñen un campeonato de intermodular entre eles, non? De feito, aquí en Galicia se xoga a primeira o campeonato galego, sei que van as 4 prisións. Eso non o levo eu, leva a Federación Galega, leva a Pose, que o fixe moi ben, que este ano quedaron subcampeóns. Veñan aquí a Estrada, están un día, xogan pola mañán, se, bueno, entre eles, e o campeón vai a Madrid a xogar o campeonato. De feito, Teixeiro este ano foi campeón galego, foi a Madrid, se clasificou para a final, e repetiron, foron a Madrid novamente, e bueno, aí Algeciras foi mellor, non houve nada que decir. Hombre, ya con tus instrucciones jugando otra liga ya tienes más experiencia que el resto. No, pero vamos a ver, eu teño xente que xoga moi ben a fútbol, nas outras prisións tamén hai xente que xoga a fútbol e que erros cometemos na vida, é moi fácil caer ali, que ás veces sempre temos estigmatizado de que no penal todos son xente moi mala, por calquera tontería. Eu conduces dando positivo, creo que a terceira vez vas para arriba, que a xente non se decata. Te retiran o carné ou te pillan conducindo sin o carné e vas para arriba, 5 ou 6 meses te vas para arriba. Que a xente ás veces pensamos, tenemos de que no penal son o peor do peor. Non, ali hai de todo. E ainda así, tú cando estás con eles nos entrenamientos, nos partidos, tes contigo seguridade de algún tipo ou estás sola de todo? Máis segura que con eles non estou con nadie. Se son maravillosos, eu estou feliz cos meus xogadores ali, E de feito, cando disfrutan de permisos, quedo con eles e comparto un café pola rúa con eles. Son xente normal. Cometeron un erro e están xa... Bueno, pois, lamentablemente xa están pagando por elo. Antes nos comentabas que tú intentas al menos no mirar su pasado porque no te importa. No, para min son xogadores. O que fixeran non me preocupa. Eu tampouco nin lles pregunto nin me contan. E que non son quen para preguntarlles. Para eso hai un xuiz que se vai a encargar de xuzgarlos e de decirlles, pois mira, fixeches ben, fixeches mal. Non son quen non cometeu erros na súa vida. Eu cometí moitos, Tiven a sorte que ali non entrei, pero cometín tamén moitos erros. Eu xa máis lles pregunto o que fixeron. Que ás veces eles che contan, estou aquí, porque digo, a mí non me contes a tua vida, que non che conta a ti. Eu non che preguntei. No, porque creo que é a súa vida e bueno, pois nunca tiven interese en saber o que fixeron. En canto ao tema un pouco da seguridade, tú como percibes? O sea, ves moita violencia en si na cárcel ou ves que non? A ver, supoño que non, porque acabas de dicir que son maravillosos, pero como crees que está tratado ese tema? Vamos a ver, eu supoño que ás veces ves, pois hubo un problema no penal, que eu nunca vi nada. Xuro vos que nunca vi nada. Eu entro ali, entro soa, evidentemente, paso os controis, evidentemente, como teño que pasar, deixo todo afora, o meu teléfono, todo, o tabaco me permiten pasar, Pasas os controles con pistolas nos bolsillos? Sí. No, eu evidentemente non procuro non dar motivos para que se enfaden o que
que acabemos con o proxecto, non? Pero, bueno, eu vou só, estudo máis tranquila, eu me cruzo moitas veces con eles, sempre son moi educados, aún xente que non controla, porque eu controlo os meus xogadores, non? Claro. Pero sempre eles sí, porque como veñen os partidos, non? Que Pilar, ali chamame Pilar, non sei, nunca tive sensación de medo, nunca, nunca. Incluso que non teño nada que decir nin deles nin dos funcionarios, que ás veces din, os funcionarios, ao revés, maravillosos. Eu sei que ao principio lles chocou un pouco, pois, a mellor, pois, o estar eu ali, o día que xogamos é traballo extra, porque teñen que, claro, pasamos nós, pasa o equipo rival, pasan árbitros, tens que controlar todo, pois o director, o Nadia, neste caso a su directora, pois a relación, hai que mandar o mércores unha relación da xente que vai a participar do equipo rival, eles teñen que facer un control, supoño, de todo, para se autorizan, se non autorizan a entrar. E todo iso é un traballo que están facendo extra. Ahora mesmo creo que, pero xa no pasado en semifinais, eu creo que había varios funcionarios, algún sin estar do informe, que subiu a adrede para ver a semifinal. É dicir, esa moza que están con nós. Que estáis creando un proyecto muy bonito, al final. Son actos que, oye, te tienen que enorgullecer a ti. Eu estou moi orgullosa do que fago, pero estou moi orgullosa sobre todo por eles, porque eles o están a facer de maravilla, e sobre todo, bueno, desto volvo a repetir, a sorte de Teixeiro que teñen un director como José Ángel que é un amor de persoa, pero un amor que se implica, bueno, es máis, esta semana, o sábado, imos xogar un trofeo, e pola tarde teño partido, que, bueno, a ver como chegamos, porque imaginadevos o trofeo da mañán, ás 10 da mañán chego contra os funcionarios, imagínate, e ás 11 contra a policía, imagínate, os meus non teño nin que motivalos, xa van sair motivados de fondo, e despois a tarde xogamos liga, pero bueno, todo eso son cosas do director que se implica e xente máis, porque a policía local de Coruña ven a xogar, os funcionarios se implican, é dicir, eso di que ali se está, o meu entender que se está traballando moi ben con esta xente. Pois nós tiñamos moitas dudas de como era todo este mundo. Eu tamén tiña dudas do mundo en general do fútbol. Entonces dixemos, vamos salir á calle e preguntar un pouco que é o que sabe a xente, como ve todo o mundo estas cousas. Así que se che parece, queríamos che enseñar un vídeo que fomos gravar para ti. A ver que che parece. Pues nada, Pili, que el otro día ganó el Balón de Oro Rodri y parecía que se había paralizado el mundo, pero llevamos con 4 balones de oro femeninos españoles seguidos y yo creo que la gente ni se ha enterado, así que vamos a ver si es verdad. Eu xa sei que non sei nada de fútbol, pero teño che que dicir, Martín, que non sei quen son estas chicas. O que sí, Pili, quería saber si Ronaldinho tería ganado o Balón de Oro da cárcel. Borriña Podcast. ¿Podrías decirme 5 jugadores de fútbol? Messi. Cito moito, pero non moitos máis. Ronaldo, Zanetti, Lautaro, Barella e Di Marco. Iago Aspas, Starfel, Hugo Sotelo, Hugo Álvarez e pois Iván Villar, por exemplo. ¿Podríamos decirme 5 jugadores del Depor? Ostras, es que soy del Celta, vale. Unai Simón, Dani Olmo, Pedri, Lamine Yamal, Iago Aspas, Carlos Starfel, Manquillo, Dubicas y Hugo Álvarez. Lewandowski, Rafinha, Gavi, Pedri, Chesney, aproximadamente. Lucas, Jeremai, Mella, Davo e xa me quedo aí... Y Villares. E Villares. E se che pregunto que me digas 5 chicas xogadoras de fútbol femenino de calquera equipo de calquer tempo? Non conozco. Recoñece as caras, pero non me sei os nomes. No pasa nada. De fútbol femenino, vamos, nin idea. Jugadoras, Alexia Putellas, Aitana Bonmatí, Sam Kerr, jugadora de Chelsea creo, y hasta ahí. Olga Carmona, Irene Paredes, Atenea de Castillo, Jenny Hermoso, Alexia Putellas, Aitana Bonmatí, Salva Parayuelo. Necesitábamos 5 nada máis, Atenea del Castillo, Alexia Putellas, Aitana Bonmatí, Jennifer Hermoso, Ingrid, esta do Barça,
No, creo que ya están 5, ¿eh? Sí, vale. Perfecto. Tú imagínate que tienes que ser entrenador en una cárcel. ¿Sería algo que te gustase? ¿Te daría respeto? Home, dareme un pouco así de mal rollo, de primeras, pero creo que podería aceptar. Sí. A ver, estereotipo non tendría, estereotipo sobre entrenar un equipo da cárcel non tendría ningún. A ver, o coñecemento sobre ser entrenador non teño, pero sería unha experiencia... Non che daría medo? No, eu creo que, a ver, é un traballo tamén, sí. Mientras jueguen al fútbol y no den problemas, la verdad que me daría igual si estuvieran en una cárcel. Sí. A mí me daría un poco de miedo. Yo depende si son buenos. Me daría un poco de respeto, la verdad. No, iría contento, sin medo. Sí, creo que levaría algún prexuizo, intentaría liberarme deles antes de facer o meu traballo, pero inevitablemente creo que sí. Vale, pues muchísimas gracias. Y recuerda, si juegas con pelota de plástico, recicla. Bueno, yo sobre todo lo de destacar la gente que la mayoría dice que tienen miedo. Tú cuando se lo cuentas a tus amigos o gente que no conozcas que, oye, si yo entro en la cárcel, ¿qué es lo que te dicen? Como a xente xa sabe que estou ali, e saben que eu ali son feliz, que non pasa nada. E incluso esta pregunta podías trasladar ya aos equipos que van xogar, aos rivais, que por ali xa pasaron, pois, a mellor 50 equipos, e que para todos é unha experiencia maravillosa. Entón, non sei, pero bueno, gustoume ese que di presuicios ningún. Estaría ali, porque tiñas que ter son. Xente igual que sodes vos, igual que son eu, pero que cometeron un erro. Bueno, mientras jueguen bien al fútbol y no den problemas. No, de verdade que problemas non dan, son maravillosos. Eu creo que, mira que destrei equipos, co equipo que menos problemas teño é dende que estou en Teixeiro. Además, super respetuosos, eu meto a pata ás veces, me confundo. Pois a lo mellor, pois outro día cheguei tarde, e outro día, pois, pedinlle ao director se podía, en vez de subir os xoves, cambiálo para venres festivo, porque me apetecía disfrutar caneta do Samaín. Entón, sin problema ninguno, me dixo o que vos estou dicindo é maravilloso, non? José Ángel. Entón, subín o venres, e quedei de estar ás 11, cheguei ás 11:30, por tonta, porque levanteime, deso de que perdes o tempo na casa, e cheguei, oye, mira, pedirvos desculpas, que chego ta. Pero non pasa nada, pero sempre todo aceptan de maravilla. Falamos de ti como muller pioneira no fútbol, pero tamén queremos falar como ti de muller como tal no ámbito penitenciario. Como ves que se trata o papel da muller nas cárceles? A maioría dos funcionarios, hasta onde temos entendido, son homes. Entonces, non hai que de verdade me estades facendo preguntas que aí sí que non sei contestar. Eu sí que creo que en Teixeiro hai sobre 400 funcionarios, pero mulleres vexo moitas, Non sei a paridade como está, se está, que eso aí non teño nin idea. Sí, pero creo que es a nivel nacional, Teixeiro, non sei, es 30 y algo por ciento mujeres, 60 y pico. Aí non teño, pero bueno, ali hai moitas funcionarias, eu as vexo. E a muller, eu creo que está tratada igual que o home. E incluso son a primeira que estou tentando de sacar un equipo. Me está costando porque, bueno, pues elas son máis reacias a facer deporte. Sí, están noutros ámbitos, listo. Bueno, é xente que, vamos a ver, eu xogoi a fútbol, xa, como falamos aquí, non dende pequena, pero ali hai xente maior, xente de 30 anos que nunca fixo deporte. E metes ahora a facer deporte e lle dá risa. Entón, bueno, pues estamos comenzando pouco a pouco, non? Porque non é xente nova, hai xente de 35, 40 anos e lle costa máis traballo. Xente que se nunca fixo deporte é máis complicado. Y a nivel de ánimo, bueno, lo que está bien de moda, la salud mental, ¿cómo les ves? Porque al final son personas que, como tú decías antes, pasan 16 horas encerradas al día, más o menos. 12... Exactamente, non sei, pero son moitísimas horas. Muchas horas. Al final, ¿cómo les...? Lo que tú puedes percibir, si les ves que hay días que llegan pues, decaídos... Sí, pobres. Hai veces, teño ahora un que me decía, jová, que para a semana, para o mes, está meu fillo de 5 anos de cumpleaños, e levo 2 anos sin velo. É duro. É duro, entonces ás veces les pegan baixóns, igual que fora, igual que nos pode pasar a nós. Calquera cousa, calquer problema que a veces chegas ali, chegas ca cabeza en outro lado, pois se lle ten que multiplicar. Porque a mellor se teño un problema fora, pois podo chamarte a ti, podo chamar a miña filla, podo falar con alguén, eles están solos, co compañeiro, non tes a persoa, porque un compañeiro non é un compañeiro. Ainda que podas facer amizade, é un compañeiro. Non é teu pai, non é tua nai, non é alguén con quen che podas desafogar. Pero bueno, hai psicólogos ali,
psicólogos. Eu de verdade que creo que incluso eles falan moito das psicólogas ali, me comentan, non vou dar nomes, non, de psicólogos, pero moi ben, estivo comigo, eu vexo a xente ali, vamos a cárcel é un sitio de reinserción, non é de castigo. Eu creo que ali en Teixeiro eso se le va a rajatar. Eu non vexo castigos, non vexo de que, ala, que estás aí 5 latigazos e aí te quedas. Xa máis bien nada deso. Eu creo que a xente, incluso, os xoves tamén están xogando a fútbol a parte, están xa preparándose para o campeonato este de fútbol loito que xogan, hai algún funcionario implicado con eles. Xa che digo, esta semana imos xogar contra os funcionarios o domingo. É dicir que non, hai bo rollo dentro. Crees realmente no que falas da reinserción? Crees que funciona e que debe habela, se debe loitar por ela máis que outra cousa? É que non deben ser centros de castigo. O que temos que tentar que esa xente se reintegre novamente na sociedade, non? Eu, levo ali 7 anos e teño moitos xogadores que están fora, disfrutando dunha vida moi normal e moi tranquila. Si é certo que tamén outros regresaron, saíron e regresaron. Pero é como na vida mesma. Xa, é que eso... E sobre todo a xente que consume. Eu creo que hai sobre todo a xente que regresa, a xente que consume. Eu son fumadora, e é o difícil que é deixar de fumar. Esta xente que ás veces consume é moi complicado, saes e volves a consumir. Moitos non, quero dicir, algúns, non moitos, Sí. Entón, normalmente eu vexo que a xente que regresa outra vez ali é por culpa do tema das drogas. Das drogas. Bueno, yo creo que ya vamos a relajarnos todos un poco y tenemos unas preguntas rápidas de contestar, nada, 1 o 2 palabras y ya está. Vamos tirando una Alex, una yo y ya está. Así fácil. ¿Putellas o Aitana? Aitana. Lucas Pérez o Iago Aspas? Luquiñas, é meu amigo. Orzán ou Dépor? Dépor. Puesto que quedará el Dépor en segunda este año, el Dépor masculino. Aí sí que vai ser complicado, porque o ano pasado no Nadal estábamos abaixo de todo. E máis, eu recordo de estar, xa non vou ser rápida que me vou liar, recordo de estar na presentación de un videoclip no que, tiven a honra de participar, de facer de adestradora do Dépor, ademais. Na presentación, o videoclub estaba Touriñán, é moi riquiño, non? Entón estaba Lucas e dixo de Touriñán, ali en público, non, o Dépor deixalo, non é ahora o momento de falar, hai que falar na primavera, ainda estamos moi pronto. Eu me deu a risa, dixo, fixo por quedar ben. O Dépor ascendeu este ano. Entendes? Creo que deberíamos estar arriba e que podemos estar arriba, o Gallá. E para seguir, que preferirías, ser campeona de España coa selección galega ou de Europa con España? Creo que sería campeona de España coa selección galega. ¿Y puesto del equipo femenino en primera? ¿Cómo fue? La posición en la que quedará el equipo femenino en la liga este año, el Dépor femenino. O Dépor femenino, sí. O Dépor femenino. Eu espero que pola metade da tabla. Espero. O Dépor están competindo con clubs como Barça, que leva moitos anos, que son profesionais, que eu vexo a vida das xogadoras do Barça que entran pola mañán, desayunan ali, teñen vídeos, aquí non. Entendese completamente. Estamos aínda a años luz, pero creo que para estar pola mitad da tabla o Gallás é así. E quen dirías que foi a mellor xogadora que entrenaches en toda a túa vida? A mellor que xogadora que adestrei creo que Ambra, a rapaza que teña mesmo no penal. Ela estaba xogando Champions co seu equipo cando entrou aquí, en Teixeiro. É unha rapaza que ten unha calidade fora do normal. Y si tuvieses que decir una jugadora actual con la que tú te sientes representada en cómo jugabas tú al fútbol, ¿quién dirías? Complicado. Porque eu era bastante guarrilla xogando. É que é completamente distinto. Antes é que non hai unha central, un líbero que elas son máis técnicas, danlle máis saída ao balón. Eu era moi brutiña. Era moi brutiña e tiña moita velocidade, corría pola banda. Eu creo que non me podería comparar a ninguna. E cal sería, por soñar, o equipo de todo o mundo que máis te gustaría entrenar ahora mismo? Pois a mellor volver á selección galega. Faríame ilusión volver a Irmandiña. ¿Y un sueño que te quede por cumplir? Moitísimos. Pero me encantaría ver unhas Olimpiadas en directo.
É algo que sempre... Yo también quiero, ese es un sueño mío también. Pues vamos xuntos Y bueno, ahora ya sí que para acabar tenemos este bote con preguntas de siempre, vamos, son preguntas que añaden los invitados cuando vienen y son preguntas, pues bueno, ya lo verás, un poco... Sí, son distendidas. Comprometidas. No, al revés, ao completamente contrario. al revés. Por relajar un pouco antes de marchar xa. Escolle aí unha... Aí. É pa ti. Aquí a lees en alto e... Se non te dedicases ao que te dedicas, que che gustaría facer? Estudiar. Bueno, estudiar a estas alturas xa non quero estudiar nada, Pois eu creo que se non me... Bueno, dedicar teñome que dedicar porque non me queda outra, non? O meu traballo, pero no momento que me subile me encantaría coller unha autocaravana e desconectar polo mundo. Sería feliz, creo que sería feliz. Sair de casa, levar o can, evidentemente, que o can non iba a deixar, iba a ter problemas coa filla, pero bueno, levaría o can e sair sin ruta e desconectar por aí 3-4 meses, eso teria que ser un máximo. Bueno, pues ha sido un placer, la verdad. Sí, eu creo que podemos ir deixando por aquí. Moitísimas gracias, Xo, sabes, por estar aquí. Que sin ningún problema desde o primeiro momento que che falamos, como sempre, moitas gracias a todos os que fan isto posible. Alberto, Daniela, Aroa, los técnicos, la USC, Paco. Enhorabuena por lo que Érase una vez un león y un gallego. Eran los del Morriña, eran los del Morriña. Traen un invitado y lo dejan ahí sentado hasta que hablan algo con él. Morriña Podcast.